Ola, seguimos conxugando. Hoxe tócalle ao verbo irregular poder. Imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular poder. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. Moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular poder. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos con modo indicativo. Presente de indicativo. Eu podo, ti podes, el, ela pode, nos podemos, vos podedes, eles, elas poden. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu podía, ti podías, el, ela podía, nos podíamos, vos podíades, eles, elas podían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu puiden, ti puideches, el, ela puido, nos puidemos, vos puidestes, eles, elas puideron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu puidera, ti puideras, el, ela puidera, nos puideramos, vos puiderades, eles, elas puideran. Futuro de indicativo. Eu poderei, ti poderás, el, ela poderá, nos poderemos, vos poderedes, eles, elas poderán. Futuro condicional de indicativo. Eu podería, ti poderías, el, ela podería, nos poderíamos, vos poderíades, eles, elas poderían. Modo subsuntivo. Presente de subsuntivo. Eu poida, ti poidas, el, ela poida, nos poidamos, vos poidades, eles, elas poidan. Pretérito imperfecto de subsuntivo. Eu puidese, ti puideses, el, ela puidese, nos puidésemos,
vos puidésedes, eles, elas puidesen. Futuro de subsuntivo. Eu puider, ti puideres, el, ela puider, nos puidermos, vos puiderdes, eles, elas puideren. Modo imperativo. Pode ti, podede vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu poder, ti poderes, el, ela poder, nos podermos, vos poderdes, eles, elas poderen. Formas nominais. Son 3 as formas nominais: infinitivo, poder, serundio, podendo e participio, podido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular poder. E agora tócache. En parella. Eu puidese, ti podes, el, ela podía, nos poidamos, vos poderdes, eles, elas poderían. Cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subsuntivo, pretérito imperfecto de subsuntivo, futuro condicional e infinitivo conxugado. Xa o sabes, pois vexamos a solución. Estas son as respostas. Eu puidese, pretérito imperfecto de subsuntivo, ti podes, presente de indicativo, el, ela podía, imperfecto de indicativo, nos poidamos, presente de subsuntivo, vos poderdes, infinitivo conxugado, e por último, eles, elas poderían, futuro condicional. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!